Bos días. Hai ben de tempo que os nosos queridos políticos encantalles falar de mobilidade, concepto complexo e amplio que leva tempo na boca deles porque eu creo que queda ben, pero que ao final non acabamos de saber moi ben a que se refiren, non? Porque os problemas de tráfico, por exemplo, de Compostela teñen moito que ver con esa mobilidade na bisbarra. Os problemas na bisbarra para comunicarse entre aldeas, entre povos, ten que ver con eso, con mobilidade. O certo é que se reducimos a mobilidade ao que é a bisbarra, que é do que falamos en Lindeiros, bueno, pois a cousa queda un pouco máis clara, pero ao final o que vemos tamén son os problemas que hai en esa mobilidade. Todo isto da mobilidade se era necesario hai moitos anos. Cando comezou a deseñarse o transporte metropolitano que hoxe temos, alguén falou dun consorcio metropolitano de transportes, un consorcio metropolitano de transportes que integrara a todas as empresas que en aquel momento estaban funcionando na bisbarra, que cada unha tiña as súas liñas asignadas e que poderían, bueno, pues, diseñar de algún xeito o transporte que íamos ter, transporte por estrada e por autobús, para concretar que íbamos ter na bisbarra de Compostela de algún xeito. Eso non foi posible. O que pasou, o sabemos todos, que hoxe o que temos é o máis parecido a un monopolio, e atopámonos con absurdeces como que o autobús que en teoría ven dentro do que é o transporte metropolitano da bisbarra de Compostela desde, non sei, desde Pontevea, por exemplo, que é o límite de provincia, ou desde Ulla, que é o límite de provincia tamén, bueno, pois ao mellor é un autobús que ven desde a Estrada ou un autobús que ven desde Ourense, o cal é absurdo, porque se é un transporte metropolitano para a bisbarra non ten sentido ningún que o cubra un autobús que ven desde outra provincia, desde outra capital de provincia, non? As poucas empresas as empresas que había de transporte por estrada de viaxeiros foron desaparecendo e quedou prácticamente unha que casi fai o que lle dá a gana. Anécdota personal: quixen ir a Negreira un día, o autobús tiña a saída prevista ás 11:30, acabou saindo ás 12 menos 10, o conductor do autobús era a primeira vez que facía a ruta, preguntou en algunha ocasión onde era a parada porque non a tiña clara. Non é algo aillado, é algo que sucede de cando en vez e dá un exemplo de como funciona ese tipo de transporte. E que a bisbarra de Santiago, se falamos de mobilidade, temos que pensar que se coincide prácticamente coa área sanitaria Santiago Barbanza, prácticamente. Un pode vivir en Ribeira e traballar en Santiago, pode vivir en Santiago e traballar en Santa Comba, pode traballar en Padrón e ir a vivir a Oroso, hai centos de combinacións que son efectivas cada día. Hai moita xente que ten un negocio en Santiago pero que é da bisbarra, igual que hai moita xente que é da bisbarra pero traballa na universidade, traballa no clínico, traballa na Xunta, ten un negocio aquí. A bisbarra está chea de, por exemplo, urbanizacións de chalés onde viven, bueno, pois aqueles funcionarios ou empresarios que teñen máis poder adquisitivo e o fan desde hai xa bastante tempo, é dicir, todos eses 15.000 vehículos que entran a diario en Santiago e saen de Santiago é unha razón máis que xustificada. Así que a mobilidade debería contemplar todo eso, non? Autobuses que funcionen como Dios manda, a Vía Verde, por exemplo, que estará rematada para o verán do 2026 entre Santiago e Ordes, debería de ser algo fundamental para a mobilidade, pois, por exemplo, con bicicletas, que colleron unha importancia definitiva desde que existen as bicicletas eléctricas, porque antes evidentemente era un esforzo, pero hoxe en día cunha bicicleta
bicicleta eléctrica ti non precisas para moverte por Santiago, incluso para moverte polas cercanías da Bisbarra. Si tes unha vía que realmente te conecte, bueno, pois non vas a ter problema, pero que aquí o problema é o de sempre, que entre administracións non se fala, porque temos unha vía que vai a vir desde o Milladoiro hasta Santiago, unha para bicicletas, pero non se falou entre administracións. Pasou que pasou co bosque de Conxo, que de repente hai problemas por onde vai, que hai que cambiar o trazado, que hai que recorrer a unha denuncia, unha queixa para que eso se solucione. O máis sinxelo é sentarse e decidir e pensar como queremos que sexa esa mobilidade, non? Volvemos a un argumento que xa demos en estes vídeos máis de unha vez: falta de deseño de país, falta de saber que é o que queremos facer na Bisbarra, e non é tan difícil os primeiros pasos, ou polo menos ter claro un guión de traballo. Facelo pode ser complicado, telo non debería de ser moi complicado. O primeiro que fai falta é un estudio serio, independente de mobilidade, non só con Santiago, desde Santiago, sino en toda a Bisbarra. É dicir, cantos vehículos se moven de Santa Comba a Baña, a Negreira, cantos vehículos se moven desde Noia a Ribeira, ou desde Ribeira a Santiago, ou desde a Pobra hasta Rianxo, para saber realmente onde están os fluxos. Non chega con Santiago. Temos que pensar en Bisbarra. Eso para empezar. Unha vez que teñamos ese estudio, hai que ver cales son as estradas máis importantes, que estradas priorizamos, porque como as podemos mellorar, poden facer que ese fluxo de tráfico sexa máis efectivo. Temos clara unha cousa: a autoestrada P9 deixou de ser unha autoestrada hai tempo, o que pasa é que se sigue cobrando por ela. A autoestrada tense que liberar desde Ordes hasta Santiago como mínimo e engadir ademais máis saídas, porque sería unha das fórmulas para liberar tráfico e para que funcione ben non só os vehículos pequenos, sino tamén mesmo o transporte metropolitano por estrada de viaxeiros, é dicir, os autobuses, non? Teñen que ser estradas que non rompan o territorio, teñen que ser estradas que unan o territorio. Un exemplo de como se fan as cousas é a autovía que vai a Noia. Agora van a desdoblar o tramo que quedaba, pero que o terreo xa está collido. Cando un vai hacia Noia e chega a esa parte na que só hai 2 carrís, ve que ao carón hai o terreo previsto para desdoblala. Por que non se fixo todo de unha vez? Alguén terá que explicalo, non? Volvemos a falar dos trens de cercanías, non? Alguén terá que explicar por que se fixo unha estación como a da escravitude de alta velocidade nun sitio onde non hai absolutamente nada, porque non se achegou esa estación a un punto onde realmente se poda conectar con algo. Bueno, pois alguén tería que explicalo. Así que o segundo está claro: ver que estradas priorizamos, ver que vías priorizamos, ver realmente como vamos a conectar por estrada a Bisbarra. En terceiro lugar, pois está claro, non? Como funcionan os autobuses, de onde veñen, a donde chegan, con que frecuencias, de onde salen, ata onde teñen que chegar. O que falábamos antes: os autobuses non poden saír de Ourense para vir ata Santiago. Poden se son un autobús non metropolitano, sino que regional, pero un autobús metropolitano como moito terá que chegar ata Pontevea, terá que chegar ata Ordes, poñamos, incluso Ordes xa me queda lonxe, pero ata Ordes terá que chegar como moito ata Oulla, pero non pode ir máis alá, porque senón deixa de ser un transporte metropolitano da Bisbarra, deixa de estar dentro desa área metropolitana. E despois hai que revisar outras vías de comunicación. Os carrís bicis, levamos falando deles moito tempo, pero que non chega con que haxa un carril bici do Milladoiro a Santiago e ata a Xunta. Os carrís bicis teñen que servir, efectivamente, para comunicar a capital entre sí, dentro dela, pero tamén con vilas da contorna. A Vía Verde é un bo exemplo.
pero poderíamos facer máis, poderíamos ter absurdo que un concello como Ames non teña a día de hoxe un carril bici claro, delimitado, limpo entre Bertamiráns e Milladoiro. Milladoiro e Bertamiráns siguen sendo dous puntos completamente distintos, complicados de unir entre sí, e que ninguén apostou por realmente o mellor, en vez de meter 1 millón de euros nun edificio multifuncional para o que non se sabe moi ben que vai a servir, dicir, bueno, pues temos que expropiar estes terreos, temos que facer temos que facer unha liña que en 15 minutos ti chegues a Bertamiráns, ou desde Bertamiráns chegues ao Milladoiro, porque realmente é o que uniría o concello. Eso sería o que uniría o concello. Bueno, pues absurdeces así as temos por toda a bisbarra, así que hai que pensar en eses carris bicis para que sirven, non só o ben que quedan e o eficientes que din que son, senón, pues eso, que poden ser regulados de outro xeito. O mellor para falar de mobilidade é pensar primeiro e despois, evidentemente, actuar. É dicir, primeiro vamos a diseñar, saber que modelo de territorio queremos, que área metropolitana queremos, porque realmente nunca chegamos a ter unha área metropolitana en papel, aínda que na práctica si existe e todos a coñecemos. Nunca tivemos unha área metropolitana e a mancomunidade, que en teoría debería de ser a que funcionara aglutinando os concellos, como pasa, pois non sei, por exemplo, en algúns asuntos sociais na bisbarra de Ordes, a mancomunidade ten unha labor moi importante, a leva facendo anos e a leva facendo ben. Bueno, pois aquí non. Entonces deberíamos de pensar, se non queremos a mancomunidade, pois deberemos de ter unha área metropolitana, se non unha área metropolitana deberemos de ter algo que aglutine a todos os concellos e que traballemos todos xuntos, porque ir cada un pola súa conta non sirve nin en mobilidade nin en ningunha cousa.